países polo cambio global. Dende entón, os ataques a meirán de parte da cidadanía levados a cabo pola élite económica, financeira e política aumentaron a un ritmo similar ao que aumentou a percepción social da necesidade dunha loita conxunta contra a explotación neoliberal e o expolio do público. Por iso, estamos hoxe aquí, todos e todas unidas contra a mafia e pola democracia. Dicimos contra a mafia porque estamos fartas de que nos rouben dende a familia real, de que nos estafen os presidentes dos empresarios. Estamos fartas dos bancos rescatados cos nosos cartos, do corralito das preferentes, de que se trafique coa nosa saúde, coa educación dos nosos fillos, cos cuidados para os nosos maiores. Estamos cheos de que nos fagan sentir culpables por estar no paro ou de que se culpabiliza os inmigrantes. Moléstanos, sí, é moito que se decise para unha minoría psicópata sen escrúpulos, que se fagan medios de transporte só para eles, que se condee as nosas parroquias a máis absoluta incomunicación. Mentre que noutros países a mafia emprega os vertedeiros para mentir o seu negocio, aquí empregan as minas a ceo aberto e pretenden cobrarnos por autoabastecernos con enerxías renovables. Estamos enfadados porque hai amnistías fiscais para os defraudadores, mas ninguén perdoa a quen non pode pagar a súa hipoteca nin comer varias veces ao día. É digno de mafiosos, sí, que se estableza unha xerarquía entre homes e mulleres, impedindo a elas decidir sobre a súa maternidade ou sexualidade e non considerando maltrato as hospitalizacións de menos de 24 horas. Algo cheira mal cando non hai unha verdadeira independencia judicial e costa topar palabras suficientes no noso vocabulario para pôr nome a todos os casos de corrupción abertos. E para acabar con todo iso, apostamos pola democracia. Dicimos democracia porque unha sociedade soa xa non pode tolerar que se criminalice os movimentos sociais. Non pode ser que se sancione económicamente a quen pide que lle devolvan os seus cartos, como ocorre nos casos dos preferentistas, especialmente no sur de Galiza, ou que haxa colectivos que deben acumulado preto de 10.000 euros en multas, como é o caso de Stout, desafiamentos da Coruña. Non se pode permitir que centos de miles de persoas non teñan acceso á justiza por mor das taxas impostas, ou que o Poder Executivo pode multar indiscriminadamente. Non é admisible que teñamos que pagar entre todas unha débeda pública da que se benefician moi poucos e se resente unha e outra vez a realización dunha auditoría pública da mesma. Unha democracia non é tal se hai cidadáns de primeira e de segunda, se se adoctrina os máis pequenos con dos más católicos e se os excluídos do sistema son abocados ao suicidio. Que non rouben as nosas vidas contra a mafia e pola democracia. Mafia, pola democracia, contra a mafia.